Empezamos pola proposición non de lei 2886 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as medidas que o Goberno galego debe adoptar co xeito de mellorar a dotación do Centro de Saúde de Arcade no Concello de Soutomaior no referido ao cadro de persoal médico. Para presentar esta iniciativa, ten a palabra o señor Bará Torres por un tempo de 8 minutos. Grazas, presidenta. Moi bo día. Hoxe traemos a esta Cámara a situación de grave deterioro que se sofre nos últimos anos no Centro de Saúde de Soutomaior, no Centro de Saúde de Arcade. Non é un caso illado, non é un caso único. Sabemos que se están producindo situacións semellantes en moitos concellos do país e tamén concretamente na comarca de Pontevedra. Esta situación, temos que decir, non é por casualidade, é consecuencia e é responsabilidade do Goberno do Partido Popular, de 15 anos do Goberno do Partido Popular, que ten as competencias en sanidade e que non tomou as medidas necesarias para evitar esta situación, por falta de planificación, por falta de previsión, porque xa os informes que había dos anos 2011, 2012, 2013, 14, 15 alertaban de que ia pasar isto e non se tomaron as medidas adecuadas por falta de investimento e tamén por un trato, desde logo, que non é acorde co que necesita e o que precisa o persoal sanitario. Un maltrato, podemos decir. E hoxe queremos centrar a atención precisamente no Centro de Saúde de Arcade pola situación alarmante de deterioro, de empeoramento da atención sanitaria que se agravou, ademais, nos últimos anos, especialmente en pediatría. Unha situación de empeoramento e de deterioro que ten consecuencias para dous colectivos. En primeiro lugar, para a veciñanza de Soutomaior, estamos a falar de 7.500 persoas, das cales case 1.000 son nenos e nenas en idade pediátrica, e tamén, hai que decilo, esta situación ten unhas víctimas que son as profesionais sanitarios do Centro de Saúde de Soutomaior, o persoal médico, de enfermaría, o persoal administrativo, que teñen que suplir cun nivel de dedicación encomiable eses recortes e a falta de previsión, de planificación, de organización dos Sergas, e que ademais pagan un alto prezo físico e emocional, en forma de saturación, en forma de estrés por ter que atender esta situación tan complexa e tan extrema. Por iso queremos deixar claro aquí todo o noso recoñecemento, a nosa gratitude a todos os profesionais da sanidade pública e, concretamente, aos do Centro de Saúde de Soutomaior. No Centro de Saúde hai diversos problemas tamén de espazo e por iso hai unha demanda e uns trámites para construir un novo centro de saúde, pero hoxe queremos nos centrar na situación sanitaria, nas carenzas de persoal sanitario, concretamente no que ten que ver coa situación de medicina de familia tamén con pediatría. En medicina de familia hai unha situación de déficit porque só hai 3 dos 4 profesionais que debería ter este centro e iso fai que tamén haxe unha sobrecarga porque non se cubren, como xa é sabido, as baixas e as vacacións de persoal. Esta situación, ademais, agrávase agora no verán. Miren, a data de hoxe, isto é en tempo real, consultas feitas no día de hoxe, hai agardas de unha semana e ata 10 días no caso de algúns do persoal médico. Teño aquí unha cita pedida hoxe, primeira data libre o día 15, noutro caso o día 11, dentro dunha semana, e só hai un oco, e no outro caso é máis inmediata a cita. Pero isto deixa ben as claras as carencias que hai, os problemas que hai. E aquí, ademais, hai un compromiso manifestado polo xerente da área sanitaria fai case un ano, o alcalde de Soutomaior, para cubrir esa praza do cuarta médica, no caso o Concello fixese unhas obras de mellora, de ampliación do espazo do Centro de Saúde, que é un edificio municipal, para poder habilitar ese novo equipo. A realidade é que o Concello fixo esas adaptacións xa no mes de outubro do ano 2023, están agardando con que se dote esa praza, por lo tanto, hai un incumprimento manifesto por parte dos Sergas e da xerencia da área de Pontevedra. E a situación, ainda máis grave no caso de pediatría,
porque o Centro de Saúde de Arcade, o Concello de Soutomaior, leva sen pediatra nada máis e nada menos que 600 días, desde que no mes de outubro do ano 2022 colleu unha baixa por un accidente a pediatra titular, non se cubriu a praza e o Sergas resolve a situación con parches, non se pode chamar de outra maneira, cunha atención pediátrica intermitente, que normalmente é 2 tardes á semana, que desde logo non serve para cubrir as demandas. Teño por aquí un exemplo claro ao respecto que, no caso das citas de pediatría, a primeira cita que teñen pedida hoxe é para o día 22 do mes de xullo. Se lles parece isto normal, desde logo, a nós non nos parece. E, ante esta situación, os parches son esa cobertura intermitente sen continuidade asistencial, cousa que, desde logo, non é de recibo, sobre todo cando estamos a falar de nenos e de nenas, o desvío ao veciño Concello de Vilaboa ou mesmo tamén a necesidade de trasladarse, sobre todo para ausencias, ao Centro de Saúde da Parda, ao PAC da Parda, no Concello de Pontevedra, que xa está de por sí saturado. Polo tanto, non nos parece, desde logo, normal esta situación, non nos parece unha atención sanitaria pública digna e de calidade, e por iso traemos aquí esta proposta para que se dote o Centro de Saúde de Arcade do persoal médico que demanda a cidadanía, que demanda o Concello e que se comprometeu, ademais, a dotar o Sergas con esa praza de médica ou médico de familia, e tamén pedimos a cobertura permanente desa praza de pediatra que está sin cubrir desde máis de 600 días, desde outubro do ano 2022. E contamos, non podemos esperar outra cousa, que estas propostas conten co apoio unánime desta Cámara e desta Comisión. En primeiro lugar, para dar resposta a un clamor social manifestado, ademais, en movilizacións masivas da cidadanía do Concello de Soutomaior, tamén na presentación de sinaturas e tamén en consonancia cun acordo plenario do pasado mes de maio, onde toda a corporación do Concello de Soutomaior votou algo semellante ou prácticamente idéntico ao que estamos pedindo hoxe aquí. Polo tanto, entendemos que todos os grupos políticos que están presentes nesta Cámara que van votar o mesmo que votaron no Concello de Soutomaior. Non se nos ocorre que un grupo político votase unha cousa a favor destas medidas en Soutomaior e vote aquí o contrario. A veciñanza de Soutomaior merece un mellor trato sanitario, merece unha atención de calidade, merece que a Xunta e os Sergas atendan as súas demandas. O Parlamento, desde logo, debe ser sensible a esta demanda cidadá e confiamos en que todos os grupos políticos apoien. Moitas gracias. Señor Hermelo, a súa intervención pareceme absolutamente lamentable. Pareceme dunha indecencia e dunha ruindade, fíxese o que lle digo, dunha ruindade que hai tempo que non escoito nesta Cámara. A súa intervención é unha absoluta falta de respecto ao traballo deste grupo parlamentar. É unha falta de respecto ao Concello, á Corporación Municipal de Soutomaior, que aprobou cos votos do Partido Popular un acordo semellante a este. Polo tanto, todas as súas afirmacións van tamén en contra do que fixo ali o Grupo Municipal. É unha acusación tamén ao Grupo Municipal do Partido Popular que apoiou estas demandas que nos traemos aquí. Non falan vostedes co Grupo Popular de Soutomaior ou teñen discrepancias nesta materia. E, sobre todo, é unha falta de respecto á cidadanía de Soutomaior que non merece unha representante, unha intervención como a que vostede fixo aquí, que é absolutamente indecente e ruín. Porque nós o que vimos aquí é a defender os dereitos da xente, as demandas unánimes da xente que se están mobilizando pedindo isto. É algo que eu non entendo o que vostede veu a facer aquí. Pareceme, desde logo, absolutamente lamentable. E, ademais, veñen aquí a buscar excusas, a desviar a atención, porque vostedes saben perfectamente que os trámites para construir o novo centro de Soutomaior de Saúde están en marcha, que están resolvendo problemas burocráticos, que hai un traballo coordinado entre o Concello de Soutomaior e os Sergas para resolver esa situación. Saben perfectamente que o Concello fixo as adaptacións no Centro de Saúde de Soutomaior de Arcade para poder habilitar esa cuarta praza
de médico ou médica. Polo tanto, excusas, parole. É, desde logo, vergonzoso. E, claro, vostedes intentan aquí lavarlle a cara ao goberno da Xunta do Partido Popular, como dixen, leva 15 anos de recortes e de privatizacións, que foi o que nos trouxeron até aquí. Porque isto víase vir. Miren, eu teño aquí titulares do ano 2015 que advertían de que se ian perder 3.000 plazas de médicos na próxima década. Esta é a realidade. Vostedes agora queren botar de culpa non sei que, pero isto xa se vía vir. E o problema é os niveis de investimentos que temos en Galiza, que estamos a cola do Estado en servizos públicos. Dio o FEDEA, dio a IREF, dio en todos os organismos oficiais e independentes. Estamos a cola do Estado en investimento en servizos públicos, incluindo sanidade, educación e servizos sociais. Isto é o que explica a situación tamén de maltrato aos profesionais sanitarios e a situación na que está a sanidade pública, sobre todo a atención primaria. Remato. Bueno, a prova desta situación é que vostedes están nun propósito de emenda, que xa veremos o que dá de sí, é que o actual conselleiro vou a recoñecer outro día nunhas declaracións públicas que tiveron que facer moitísimos cambios, que estaban cun novo plan de recursos humanos, porque... Rematou o seu tempo, Sí, señora. remato dicindo unha cousa clara. O problema non é o BNG, o problema é o Partido Popular, o problema é a Xunta de Galiza, o problema é o Sergas, que non Rematou o seu resolve tempo, señora. as demandas que lle presenta o Concello e, sobre todo, a cidadanía de Sotomayor. Moitas gracias.